Actividades para todos os gustos, cores e idades terán lugar en Pontevedra ao longo deste verán. A Concelleira de Festas presentou nesta xornada toda a programación que nos queda por diante na Boa Vila dende mediados de xuño ata mediados de setembro. Digo máis de 3 meses porque, aínda que aquí se asocia que as festas empezan o día de San Benito, realmente xa temos a principios de xuño 7 falares, despois temos o surfing, despois temos a festa dos libros, que xa temos actividades prácticamente todos os fins de semana de xuño, cando aínda, teóricamente, non empezamos coas actividades de verán. Por tanto, até despois da Feira Franca son máis de 3 meses de actividades. Este ano, se podemos, vai haber sorpresa despois da Feira Franca, pero eso xa se dirá no seu momento. Por enumerar, a música de bandas chegará dende finais de xuño ata finais de agosto. O ciclo de cinema na Lúa do 3 ao 7 de xullo. O primeiro Festival de Cámara Cidade de Pontevedra terá lugar os días 2 e 9 de xullo. Esta é unha actividade que facemos con un dúo que son os mozos de Pontevedra, que van facer a principios de xullo un obradoiro de música para nenos e nenas, que xa presentaremos no seu momento, e que dentro deses obradoiros van facer 2 concertos, son concertos didácticos, por decirlo de algunha forma. E outra novidade que temos é que temos un escenario novo, que é o Convento de San Francisco. As actividades de cultura no Camiño chegarán do 9 ao 14 de xullo, o Festival Internacional de Jazz do 16 ao 21, os bolos do local o luns 23 e martes 24, paseantes os días 27 e 28, Animatrón do 31 de xullo ao 3 de agosto, Itineranta do 7 ao 9 de agosto, Aquí cántase o venres 10 de agosto, unha cita que dará comezo ás festas da Peregrina, que neste ano achegarán concertos como os de Rosendo o 11 de agosto, o de Son de Seu o luns 13, Bumburi o mércores 15, Antonio José o xoves 16, Sidecars o sábado 18 ou Mocedades, que actuará co banda de música de Salcedo o domingo 19. Tras as festas da Peregrina, chegará a festa do Demo 23 de agosto e como colofón final a Feira Franca os días 31 de agosto e 1 de setembro. Aínda que este ano, como dixo a Concelleira de Festas, o mellor hai sorpresa de última hora e as festas na cidade se alongan un pouquichiño máis.